38 minutos sobre as 10 da noite. Pilar García Negro, moi boa noite. Moi boa noite. Carlos Príncipe, moi boa noite. Eu aseguro que a miña casa non foi registrada. Ah, non? Pois isto é unha noticia, porque debes de ser Non. o único alcalde ou exalcalde do Partido Socialista que... E agradezolo porque somos xente decente na casa. Que van encontrar a túa cosa se registran? Pois moitos libros, algunhas facturas, porque eu teño que guardar as facturas, como son autónomo teño que guardar as facturas, e nada máis. Pouco máis, bueno. María Bastida, moi buenas noches. Claro, buenas noches. Adina Dumitru, moi buenas noches. Domingo San Pedro, moi boa noite. Hola, buenas. Volvemos rapidamente ao plato de informativos. Hoxe foi un día moi cargado de lingua galega. Como saben, o vindeiro venres é o Día das Letras Galegas, pero aconteceron máis cousas nos últimos días que nos aconsellaron adicar esta primeira parte do programa de hoxe a falar precisamente do galego. Uxía Rodríguez, adiante. Pois comezamos no Parlamento porque hoxe na Semana das Letras Galegas o noso idioma chegou á Cámara. O PP decidiu tenderlle a man ao resto da oposición co obxectivo de conseguir un consenso arredor da política lingüística, pero aí entrou de novo en xogo o polémico decreto do plurilingüismo. PSDG e GBNG pediron a súa retirada como a condición imprescindible para poder sequera dialogar. A lingua, señorías, hoxe, máis que nunca, necesita actuacións conxuntas e consensos unívocos. Vostedes non tiveron ningún interese en dialogar nada en relación coa lingua. Impuxeron un decreto contra o galego que tivo en contra as asociacións que defenden o idioma, a todos os sindicatos, o Consello Escolar, a Real Academia Galega, o Consello da Cultura Galega. E ese paso non é outro que a derogación do actual decreto e abrir as portas a un novo decreto partindo desde cero. E agora se nos ven con unha iniciativa que xa se leva quentando fai un tempo na sociedade galega, que o Partido Popular e o Goberno da Xunta queren un consenso e os malvados de oposición non o queren. Ese é o relato que se quere construir por enésima vez para este país. E seguimos falar do idioma galego, temos que deternos na Real Academia Galega que nos últimos tempos protagonizou e segue a protagonizar moitas portadas. Méndez Ferrín marchou facendo ruido e deixou unha advertencia. A Real Academia Galega está en perigo. Hai forzas que atentan contra ela e esas forzas son internas e son externas. A institución afrontou as primeiras eleccións con dous candidatos da súa historia e a escolla de Xesús Alonso Montero non calmou as augas. Mais ben, todo o contrario, a polémica espallouse alén da Rúa Tabernas e o presidente da Academia entrou de cheo na brea política. É como esas nais que lle queren moitos nenos pequenos e aprétanos tanto que os abafan. Creo que é unha persona que lle gusta moito escoitarse e falarse a si mesmo, pero con razonamentos que desde logo a min sonanme a moi antigos. É que é un problema de apreciación del, que o que ten é que quizáis ser un pouco máis atento. Hai un españolismo, ímolo chamar civilizado ou disimulado, e hai un españolismo extremista. As declaracións do señor Alonso Montero afílianse a este último. En todo caso, este españolista vai defender a lingua galega. O galego é unha das linguas cooficiais que conviven no Estado español con orixes diversos e tratamentos políticos distintos. Os seus niveis de penetración na poboación ofrecen tamén datos moi dispares. En Galicia, a porcentaxe de cidadáns que recoñecen comprender o galego é moi elevado. Case 9 de cada 10 non ten problemas para entendelo. Unha porcentaxe que baixa ata o 57,8% se falamos do dominio da escritura. E aínda se reduce máis cando se pregunta pola lingua empregada co tío. Apenas un 30% se expresan sempre en galego, aínda que outro 26% mantén que usa máis a miúdo que o castelán. No País Vasco, menos da metade da poboación di comprender o éuscaro, un 45,1% dos cidadáns. O dominio da súa escritura pode asumilo o 35,8%. Nen Bargantes, só o 16,8% di empregar o vasco como lingua de expresión habitual. En Cataluña, onde o catalán é lingua vehicular no ensino público, recoñece comprender o idioma máis dun 80% da poboación, na mentres ten dominio da súa escritura un 65%. No caso da fala, máis da metade dos cidadáns, un 50,7%, di empregar o catalán na súa rutina diaria.
tres contextos e moitos matices. O galego gaña en comprensión, pero no caso da fala, o catalán é o que ten avanzado máis terreo. E se algo non escasea en España son as linguas, ademais das xa citadas, no país falanse outros idiomas e dialectos. Valenciano, asturiano ou aranés son algúns deles. Por se fora pouco, Aragón acaba de inventar outros dous. O seu Parlamento decidiu rebautizar o aragonés como la PAPIP, lengua aragonesa propia de las áreas pirenaica e prepirenaica. Tamén lle cambiaron o nome ao catalán que se fala na zona lindeira con Cataluña, agora é la PAO, lengua aragonesa propia del área oriental. En Galicia aínda non tivemos esa ocurrencia, será que xa temos bastantes disputas abertas a menos de 48 horas dunha das grandes festas do noso idioma. Cada ano o Día das Letras Galegas serve para reflexionar sobre a situación da nosa lingua e tamén para homenaxear a un creador. É o turno de Roberto Vidal Bolaño, un dos símbolos do teatro galego. As súas obras críticas e de corte social veñen máis o conto ca nunca. Os grandes dramaturgos están sempre en controversia coa sociedade. Temos moitas veces gran teatro desde antes de Shakespeare e desde despois de Shakespeare porque a sociedade está mal feita. Desa sociedade mal feita falaremos de seguro, aínda que polo de agora temos outro tema en riba da mesa. Pois moitísimas gracias, Uxía. Imos seguir escoitando argumentos nos vindeiros minutos, pero nesta relación de protagonistas destas últimas horas está tamén Pilar García Negro, que está hoxe aquí con nós. Falabas de españolista, extremista, falando de Alonso Montero. Bueno, como estás vendo un pouco todo o que está acontecendo nestes momentos? Ben, pois, Fernanda, co teu permiso, o primeiro que teño que aclarar é que esas declaracións miñas non foron espontáneas, senón que foron resposta a unha pregunta que se me fixo. Mesmamente está aquí o seu autor, Domingo San Pedro. Despois de 30 minutos de Ana Pontón, deputada do Parlamento Galego, Gorete San Martín, membro da súa executiva, e eu mesma, explicar casualmente unha lei, unha proposición de lei de usos sociais e públicos da lingua galega, que justamente xa no título expresa unha necesidade de normalización que o galego ten. Teño que aclarar en segundo lugar que eu teño a gala tentar utilizar as palabras no seu significado preciso. Entón eu, cando defino o señor Alonso Montero como españolista, ou ben, cando falo de españolismo extremista, non é pexorativo, senón denotativo, non é un disfemismo, é unha definición política que vou razoar. E extremista tamén porque é o típico argumento que durante 14 anos consecutivos eu escoitei no Parlamento Galego dentro das filas do PP, do Grupo Popular e do propio goberno da Xunta de Galiza durante 14 anos, que é o seguinte: vostedes, a cantilena era a seguinte, non son os propietarios do idioma, non son os donos do idioma no bloque, o idioma é de todos. Isto é un boomerang contra quen o di, porque o galego para o bloque nunca foi un código de claves. A proba do 9 de que consideramos que o galego é de toda a sociedade galega, de todo o pobo galego, é que queremos que se distribúa, é que queremos que se socialice, é que queremos que o use todo o mundo sin diferenza de sexo, idade, religión, ideoloxía, clase social, lugar de nacemento, lugar de morada, é dizer, que volva a ser o que foi antano. Por que naceu o galego na Galiza, históricamente, hai máis de 1000 anos? Porque era a lingua de todo o mundo, dos grandes nobres, da nobreza eclesiástica, como Xelmírez, ou da nobreza civil, dos servos de vida máis escrava, e de todo o conxunto da Galiza. Entón, claro, nós o que queremos con toda a gradualidade precisa é que o galego volva reinar na Galiza, que é onde ten que existir, naturalmente. Entón, por iso, esa afirmación do señor Alonso Montero, que xa é desde o 20 de abril presidente da Academia Galega, realmente constitúen non unha inexactitude, senón unha inversión total da realidade, porque significa atacar a unha porción de pobo galego que justamente usa o galego e que o defende. Calquera que se declare defensor do galego, inda que non comungue para nada co Bloque Nacionalista Galego, como mínimo terá que recoñecer que esa porción de pobo galego existente no Bloque é defensor do galego. Pero, Pilar, alguén pode valorar dende fora do Bloque Nacionalista Galego
dunha forma lexítima, pregúntoche, pode valorar a relación que ten, ou a política que ten o Bloque Nacionalista Galego en relación co idioma? Como non, xa quixera eu, Fernanda, que ese debate existise. Por exemplo, que o Bloque apresente un ídem de propostas en positivo dentro do Plano Xeral de Normalización da Lingua Galega aprobado por unanimidade en setembro de 2004, dentro de algo superior aínda, que non se cita nunca, que é a Carta Europea das Linguas Regionais e Minoritarias asinada polo xefe de Estado, nada menos, en 2001, en agosto de 2001, que é unha legislación superior. Entón, xa quixera eu que ese debate existise en que termos, nos termos en que ti propós, Fernanda, que o Bloque propón este tipo de medidas para a xustiza, para o ámbito eclesiástico, para o ensino, para a rotulación comercial. Entón, non nos valen, nos propoñemos estas outras, efectivamente, pero estas outras que non signifiquen arredar calquer presenza do galego ou que non signifique utilizar o bilingüismo como arma arreboladiza. Porque, por certo, e concluo xa de momento, se os bilingüistas fosen sinceros de corazón e de mente, tiñan que ser os máis ardentes defensores do galego. A ver, Domingos. Porque falta moitísimo para o 50-50. Domingos, efectivamente, falábamos do contexto desa rolda de prensa. Eu tamén quero aclarar como profesional desto que é lexítimo tamén coller unha parte dunha rolda de prensa e convertirlo en titular, quero decir. Obviamente, tan lexítimo como que eu teño o dereito que ninguén me discute nesta mesa a explicarme, naturalmente. Quero dicir, toda declaración pública ten dereito a ser comentada, non? Vamos a ver, creo que en ningún momento se dixo que estuvera tampouco descontextualizada e tal, é certo que foron unhas declaracións solicitadas ali cando se estaba presentando esa proposición de lei e, bueno, eu creo que aquí se están o mellor dirimindo outras teimas xa que hai que acompañan tamén a Real Academia Galega e a algúns dos seus protagonistas, non? Que supoño que Pilar García Negro poderá falar deso moito máis que mí mesmo. Eu, en todo caso, si me gustaría resaltar o debate que hoxe houbo no Parlamento para intentar, digamos, de algún xeito, recuperar xa non digo consenso, porque o consenso pode ser difícil, non? Pero sí ese diálogo, esa especie de concertación en torno á lingua galega e o que vexo, o que detecto xa dentro dos últimos 4 anos máis ou menos, que vai a ser difícil facelo en torno ao decreto do plurilingüismo que está identificado, polo menos por toda a oposición, como un dos elementos da ruptura dese consenso, non? Ese o punto de arranque, en vez de buscalo ao mellor nese decreto, hai que remontarse ao mellor ao ano 2004 a aquel gran plan xeral de normalización lingüística promovido daquela polo goberno de Manuel Fraga, donde sí se sumaron todos os grupos políticos. Bueno, para que veamos as voces diferentes que hai en torno a este asunto, temos máis, hoxe, por exemplo, falou tamén de idioma o Conselleiro de Educación, precisamente no Parlamento Galego, nesta ocasión pola tarde. Foi unha pregunta da diputada nacionalista Ana Pontón e Xesús Vázquez dixo isto textualmente. Vostedes atacan a lingua, pero é que non o decimos nós sós. E que o din miles de persoas que se están manifestando en contra da súa política lingüicida, da súa política de erradicar o galego nas aulas. Foron vostedes os que romperon o consenso da lingua, obrigando aos seus socios do bipartito a aprobar o decreto 124/2007, un decreto do galego que a maioría da cidadanía rexeitou nas urnas en 2 ocasións. E agora pretenden, para recuperar o imposto con ese decreto do galego, poñen en cuestión a Lei de Normalización Lingüística, a norma aprobada por unanimidade no ano 83 nesta Cámara. As consecuencias do seu decreto xa as coñecemos. Pode vostede, senón, decir se lle parece normal que o galego nas aulas de educación infantil nas cidades este reducido a un mísero 5%. Eso é bilingüismo cordial, armónico, non sei cal é a categoría coa que vostede non lo vai a definir. O Bloque pretende seguir apropiándose do noso idioma e o está a decir todo o mundo e penso que sente que non é afín o partido que dá sustento a este goberno, pero a realidade é que a lingua galega é de Galicia e de todo o pobo galego.
Bueno, argumentos, como decíamos, del consejero de Educación, Adina. Sabes que siempre te digo lo mismo. Me interesa mucho tu visión un poco cenital de los conflictos que se viven en este país y cómo vives tú y cómo interpretas lo que sucede en torno al idioma. Bueno, lo que yo veo es que este debate que se está como enquistando, ¿no? Se ha enquistado ya hace bastante tiempo, esta división que existe entre los que apoyan la supuesta elección que debería haber por parte de los padres, ¿no? Como decía el decreto del plurilingüismo, del idioma que siga una escuela, ¿no? Y los defensores del gallego solo se explican por razones históricas, ¿no? Y razones culturales relativamente recientes, porque en todos los países donde hay más de un idioma oficial, normalmente a lo que se ha llegado, sobre todo en Europa, ha sido un consenso de que todos esos idiomas oficiales tienen que ser enseñados en la escuela en medidas iguales, y no solo eso, sino que las personas que viven en una comunidad que tiene más de un idioma oficial tienen que tener fluidez en los dos idiomas, que tienen que tener esa fluidez, tienen que poder hablar los dos idiomas perfectamente. Y eso no se puede dejar en manos de padres, obviamente, sino que tiene que ser una elección del Estado, con respecto porque es un tema educativo. Política, que me interesa especialmente hoy, teniendo en cuenta las cosas que hemos visto. ¿Cómo lo ves tú? Este peloteo, digamos, la posición que acaba de expresar el Consejo de Educación, lo que acabamos de escuchar por parte del Bloque Nacionalista Galego, ¿cómo ves tú el papel que juega cada una de las formaciones políticas en este asunto tan concreto de la lengua? Mi sensación en este caso es que a veces las palabras distorsionan un poco la realidad, ¿no? Cuando estamos hablando de consenso, claro, consenso yo creo que lo quieren las dos partes, dentro de lo que cabe, pero depende de lo que significa ese consenso, ¿no? Yo creo que en este sentido politizar el idioma por las dos partes es un tema que no se debería plantear en estos temas. Yo creo que lo que está haciendo el Bloque Nacionalista Galego es efectivamente defender que el gallego tiene que enseñarse en todas partes, que el gallego tiene que ser el idioma de Galicia junto con el castellano, y que tiene que haber esa capacidad del Estado de regular estas cuestiones, ¿no? Y esta ha sido la defensa de siempre. Yo creo que la razón por la cual esta defensa se hace, entre otras cosas, es efectivamente porque todavía el gallego no está en pie de igualdad. Eso está clarísimo. A mí, viniendo desde fuera, me ha sido clarísimo desde el primer momento. Es decir, está claro que el gallego no tiene el mismo nivel, ni el mismo estatus, ni el mismo nivel de habla que el castellano en esta comunidad, ¿no? Y esto está clarísimo también que es por razones históricas. Yo hablo con mucha gente que es gallego parlante desde su familia, ¿no? Y que como primer idioma, y que están hablando todavía en ciertas comunidades, sobre todo rurales, de tener vergüenza a la hora de hablar gallego, de tener vergüenza a la hora de hablar con castellano parlantes, con autoridades, bueno, de muchas cuestiones que todavía están presentes, ¿no? En la comunidad gallega. Por esa razón, la defensa del gallego todavía tiene sentido. No tendría sentido si este estatus se hubiera alcanzado, ¿no? Pero creo que el debate sería muchísimo más fácil si lo que diríamos era lo que dicen otros países europeos y otros países plurilingüistas, que es: vamos a tener a nuestros alumnos educados en los dos idiomas por igual, fluidos en los dos idiomas por igual, sin que esto sea un problema. Hablamos de... Ahora te escucho, María y Carlos, que me faltas tú también. Hablamos de lengua, pero hablamos de sociolingüística también. Parte de las cosas que estamos hablando tiene que ver más con la sociolingüística probablemente que con la propia lengua. Y para que veamos a ver de lo complicado que es establecer un debate cerrado, vamos a incorporar dos voces nuevas, absolutamente distintas. Una es la de Carlos Callón, que como saben es el responsable de la Mesa por la Normalización Lingüística, y la otra es Gloria Lago, que es la responsable de una organización que se llama Galicia Bilingüe, que estuvo muy presente en la actualidad gallega hace un tiempo y que tiene una posición muy concreta con respecto a la convivencia entre el gallego y el castellano. Los escuchamos. Pues mire, nosotros empezamos a trabajar porque había un problema. Nos parecía que lo que se estaba haciendo no estaba bien, época del bipartito. Y sí hubo una serie de partidos que se acercaron a nosotros, entre ellos el Partido Popular, que siempre que organizábamos algo aparecían allí. Bueno, ellos intentaron obtener, pues como lapas, es decir, si hacíamos una manifestación estaban en primera fila, si hacíamos una conferencia allí estaban. Y bueno, intentaron transmitir a la opinión pública que en política lingüística aceptaban nuestras propuestas. Una vez que llegaron al gobierno, pues hicieron lo contrario, es decir, ir arrimándose cada vez más a los sectores nacionalistas. El discurso del señor Feijóo es un discurso nacionalista, si se analiza. Decir a los empresarios que para vender fuera de Galicia hay que utilizar el gallego, pues no sé, es una apátrida. Este tipo de lenguaje es un lenguaje claramente nacionalista.
Ás veces, cando nos din o bilingüismo armónico, parece que nos queren dicir el gallego é unha lengua para amar, non? Para botar a man ao corazón, en plan, Día de las letras gallegas, Vidal Bolaño, Rosalía, e el castellano é unha lengua para usar. Podría ser esa frase, non? Cando o galego tamén é unha lingua para podermos usar no día a día. Nós o que reivindicamos desde a mesa é igualdade de oportunidades. Queremos que as persoas que legitimamente queiramos vivir en galego en Galicia que podamos facelo. Ou, como di o lema da manifestación deste ano, collemos un verso rosaliano, non queremos ser estranxeiras na propia patria. Carlos, con la perspectiva de un viejo militante, político, etcétera, etcétera, ¿cuándo se complicó el debate? A ver, yo creo que el debate siempre estuvo complicado. Si no hubiera habido nacionalistas, los partidos españolistas, yo fui de la LCR, ETAS, esta asamblea, no hubiéramos hablado gallego. Eso es así, no hay que ponerse más estúpidos. Y después, yo creo que es justa la politización. A mí lo que me preocupa son los resultados. El resultado de que hablemos, perdón, que hablen. Yo soy un fracaso de familia, porque claro, mis padres hablaban en castellano, yo hablo en castellano, mis hijos 4 castellano. Y mis nietos, 2 castellano. Yo soy un fracaso. Pero no soy yo el fracaso. Algo ha fracasado en la política lingüística de este país. Yo soy irrecuperable porque soy un señor mayor. Yo hablo en gallego cuando me hablan en gallego. Pero francés hablas, ¿no? Francés no, hablas. Y gallego hablo todos los días. Inglés también hablo, si me hablan en inglés. Pero yo no... la lengua que yo utilizo para comunicarme habitualmente con mi entorno familiar o amistoso suele ser el castellano. Pero hablo, por ejemplo, la gente que viene a mi consulta y me habla en gallego, hablo en gallego. Voy a un programa de una radio que es gallega y hablo en gallego, no sé si me entienden. No soy capaz de escribir en gallego, eso sí que no soy capaz. Bien, pero yo soy un fracaso, no soy un tipo sectario. ¿Y por qué en mi casa mis hijos no hablan gallego? Seguramente yo tengo una parte de culpa. Porque no lo precisan. Bien, pero seguramente yo tengo una parte de culpa. Yo he vivido en 2 casas, pero, entonces yo tendré un 50% de culpa pero, y las 2 con madres respecto al tono del debate actual, y me voy a volver a remitir a la entrevista de hace una semana aquí en Viaúve a José Montero. El tono del debate actual es una barbaridad. Yo creo que ese es el tono que no sirve para nada. Y yo creo que se rompe además el consenso, lo digo sinceramente, yo creo que se rompe el consenso cuando el PP se da cuenta de que el gallego es, la señora Gloria Lago es un filón electoral y que le hacen, van muy justos de votos y trincan. Es decir, yo creo que habría que retomar la misma actitud que tuvimos con la ley de normalización e incluso con el plan del 2004 del gobierno Fraga. Espera, que falta María Inés. Y eso pasa por derroche. Es decir, si Feijóo quiere llegar a un acuerdo, esto es como el acuerdo, tenemos que desarmarnos los dos, es decir, Feijóo tiene que derogar su decreto de plurilingüismo, como le llame, y nosotros tenemos que volver al punto del 2004 y a partir de ahí empezar a discutir. María, acusaciones de nacionalismo, si eso es una acusación por parte de Gloria Lago, en el sentido contrario el Consejo de Educación, no sé qué tienes que decir. Penso que hai comentarios que se comentan por sí mesmos e, por tanto, non vou entrar en valoracións de cousas que penso que están suficientemente claras, non? Agora ben, eu si quero sentar as bases do que para min é o punto de partida. Eu penso que o galego, a lingua, forma parte do noso patrimonio, do noso acervo cultural, de igual xeito que as igrexas, os camiños, as praias e demais. E, polo tanto, hai que coidalos. Hai que coidalo e mimalo, igual que coidamos e mimamos o noso patrimonio. E a forma de coidar o galego, evidentemente, e perpetualo é a fala. Eso por un lado. Non podo entender, precisamente por isto, que se entre, sobre todo con posturas tan áridas e tan exaltadas no debate de algo, o que algo que é patrimonio de todos e que todos deberíamos de, insisto, coidalo, mimalo, non podo entender que sexa obxeto de debate e, sobre todo, que sexa obxeto de arma arrosadiza nos grupos políticos. Penso que é un erro terrorífico, porque lonxe de ir á unión, vamos á desunión. Aquí dixeronse cousas, por exemplo, no tema do consenso, non? Onde parece ser que se dá a todos os grupos a mesma carga de non ir a ese consenso. A mí me gustaría que antes de hacer unha afirmación dese tipo, polo menos se coñecese cal é
que é o que levou o Partido Popular, cal é a iniciativa que presentou o Partido Popular no Parlamento de Galicia. Os domingos podes correxirme, que seguro que estabas ali e podes dar a opinión literal. En primeiro lugar, o cumplimento sin ningún tipo de recurso da sentenza do Tribunal Superior de Xustiza. En segundo lugar, recuperar o consenso do plan de normalización. Eu non sei onde está aquí a instrumentalización ou a falta de, digamos, de ánimo, de consenso por algo importante por parte do Partido Popular. Por outra parte, penso que tampouco, igual que non se sabe cal é a iniciativa, alguén ou algúns non leron o decreto de plurilingüismo famoso, porque precisamente algo que dixo aquí a Dina, que non é que a todas as linguas é que hai que garantizar o dominio, a fluidez, a utilización dos idiomas, caramba, e que é o que di o decreto do plurilingüismo? Que poden elegir los padres, que poden elegir, non, estás equivocada. Y que el colegio va a decidir cuál va a ser el idioma en el que se va a enseñar. Sí, mujer. Esa consulta, precisamente, foi a que puso en cuestión a sentenza do Tribunal Superior de Xustiza. Ollo, que esa é a sentenza é a gran descoñecida, porque o que di a sentenza literalmente é que a consulta non soamente é útil, senón que debe de realizarse. Outra cousa é que sexa vinculante. E acaboche de dicir que a Xunta de Galicia vai acatar esa sentenza sen recurso. Polo tanto, ninguén vai elixir nada. Entón, por suposto que se garantiza o obxectivo máximo do decreto de plurilingüismo. Teño que recordar tamén que todos os partidos políticos, todos en excepción, levaron no seu programa electoral, todos, bueno, sen excepción non, evidentemente coa excepción do Partido Popular, levaron no seu programa a derogación do decreto do plurilingüismo, todos. E os resultados son os que son. Entón, cando me veñen, cando vexo a señora Pontón dicindo toda a sociedade, toda tal, toda cual, caramba, eu penso que hai que tener un pouco de humildade. Finalmente, no ámbito da polémica de declaracións, que tampouco podo dicir exactamente o mesmo que dixen das declaracións da señora Lago ou do señor Callón. O que sí é certo tamén é que, Pilar, ti falaches antes, dixeches algo, como apuntei por aquí, a ver onde, de que o bloque nacionalista, como era, que queremos, e que non sei onde está, aquí, é que senón non... Di que queremos que a sociedade use, queremos que a sociedade... A ver, eu penso e creo e defendo que a sociedade ten que coñecer o galego o 100%. Agora ben, dai a que o use, eu non podo impoñer á sociedade o que quero que faga coa fala. Podo ensinarle, podo garantizar o seu dominio, podo garantizar que o entendan e incluso podo facer todo o posible porque queran utilizalo. Agora ben, a decisión última é libre e voluntariamente da cidadanía. Por lo tanto, por moito que vos, o Bloque Nacionalista, pretenda que todos falemos exclusivamente en galego, e que non podedes impoñer eso. Ten que ser libertad única e exclusiva da cidadanía. Pilar? Pois non sei por onde empezar. Polo principio. Será ben, polo principio. En primeiro lugar, as declaracións, volvendo a elas, do presidente, do actual presidente da Academia Galega, do señor Alonso Montero, recunco ou reitero que son unha enormidade en si mesmas, porque foi o Bloque Nacionalista Galego a única forza política nomeada con ese tipo de imaxe, por certo, bastante grimosa. Pilar, un inciso nada máis. Falou tamén dunha persona concreta que é o presidente do Goberno de España e do presidente da Xunta de Galicia. Para facer eso xa o ven, a súa análise particular. O problema do señor Raxoi nas criadas, que falan galego, e o problema do señor Núñez, do presidente da Xunta de Galiza, é que se ten que asimilar ao ilustre Vieito, o padre Feixó. Sí, eso xa o vin tamén. Vamos ver unha cousa. Como moi ben dixo a Dina antes, é inexplicável a situación do galego prescindíndomos da súa historia. Entón, se a erradicación do galego foi netamente política, a súa reposición, a súa restauración na sociedade contemporánea é tamén netamente política e sometida a unha planificación que a mesma comunidade autónoma galega ten prevista. O Estatuto de Autonomía de Galiza, artigo número 5, ponto primeiro, di que a lingua galega é a lingua propia da Galiza. Desta legislación
que se ampara na Constitución española, deriva a Lei de Normalización Lingüística que está a piques de cumprir 30 anos e que di que os poderes públicos galegos teñen a obriga de amparar, estimular, protexer e fomentar o uso da lingua galega, comezando por eles mesmos. Se os poderes públicos galegos fan defección desta obriga, se os conselleiros, conselleiras, presidente e outros cargos públicos son perxuros porque xuran ou prometen, cando toman posesión do seu cargo, acatar a legalidade vixente. O amor á lingua concrétase nunha única variável que se chama uso, e o resto son parole, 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 soltanto parole, parole tra noi, que dicían Mina e Alberto Lupo, os meus amadísimos cantantes italianos. Entón, non politiza nen se patrimonializa o Bloque Nacionalista Galego a lingua en absoluto. O que quere é reverter con todo o tempo do mundo, porque isto vai ser un proceso histórico longuísimo, e vai ser longuísimo porque a diferenza do de Cataluña procedemos dunha imposición fáctica e despois dunha imposición de jure, dunha imposición do castelán como idioma de Castilla e despois como idioma oficial do Estado español de centos de anos. Entón, a reversión ou a reposición vai ser moi lenta e, por certo, desde o nacionalismo galego eu reto a que se diga, incluindo a miña propia persoa, cando todo o cariño que queremos compartir do galego con toda a xente que é a súa propietaria, efectivamente, toda a persuasión, toda a necesaria pedagogía de familiarización que ten iso de Pero podes facer unha pregunta, Pilar, por exemplo, un exemplo, falo de Carlos Príncipe porque foi el o que se puso como exemplo. Familia tipo. Ti que pensas dunha persoa como Carlos Príncipe, que non ten ningún problema de inteligencia, que non ten ningún problema de aprender outras linguas, porque, como acaba de decir, fala francés e fala inglés, e que non utiliza o galego habitualmente. Dun galego, que nun contexto galego, rodeado de galegos, non fala galego. Que pensas ti? Tal e como el efectivamente referiu, procede dunha familia castelán falante en orixe, exactamente igual que a min. Sí, pero ti non falas galego, ti. Por tanto, en min produces en determinado momento unha toma de decisión do que hoxe chamaríamos, cunha palabra un pouco pretenciosa, reconciliación. É dicer, pero que te parece que esa reconciliación non se produza por parte dun determinado porque a Carlos, na súa, se me preguntas por ele en particular e por moitísimos máis, na súa profesión, na súa cidade, o galego non lle fai falta. E entón, volvemos ás vellas preguntas. E as vellas preguntas son: pódese viver na Galiza en español durante as 24 horas do día? A resposta totalmente afirmativa, Carlos. Sí, como non? Eu teño pacientes, tanto na consulta privada como na pública, que veñen falando galego e eu contestolles en galego. Faltaría máis. Pero a pregunta non era esa. A pregunta non era esa. A pregunta é, unha persoa pode montar toda a súa vida en español, de principio a fin, as 24 horas do día, en español na Galiza. En galego en absoluto, que devolución vai. Podes escoitar radio galega, ver televisión galega, sí, como que non? En donde non, Pilar? Non, de ninguna maneira, porque un idioma necesita todos os idiomas normais. Pero en que momentos da túa vida diaria veste na obriga de falar en castelán? Non, eu non falo en castelán aquí na Galiza nunca. Pero podes falar o 100% do tempo en galego. Sí, claro, pero os idiomas non son a fala miña individual. Os idiomas necesitan devolución e eu non son a unha enorme cantidade de xente que necesita un apoio explícito, unha devolución do idioma, unha correspondencia, unha interlocución necesaria. E eu, naturalmente, se eu como profesora estou a falar galego, eu estou explanando o camiño para que o meu alumnado fale efectivamente galego. Pero non é o caso, se un superior, en toda interacción lingüística non hai, en moitísimas delas, igualdade. O crego coa penitente, ou o médico, co paciente, ou calquera autoridade con calquera administrado, neste dúo de interacción, quen ten o mando en praza? Deixame un momento, porque non hai imáns para atraer o uso do galego. Neste debate, no que, como acaban de escoitar, coláronse dous conceptos moi concretos, que foi españolista e nacionalista, bueno, pois decidimos trasladalo á rúa. Estivemos primeiro nas rúas da Coruña, falando precisamente por estes conceptos. Isto foi o que atopamos.
Hai quen di que os idiomas son neutrais, pero o certo é que en cuestións idiomáticas hai tantas opinións como a linguas. É dicir, cada quen ten a súa. Precisamente esta semana tivemos ocasión de escoitar dúas opinións bastante chocantes. El discurso del señor Feijóo es un discurso nacionalista, si se analiza. Hai un españolismo extremista. As declaracións do señor Alonso Montero afílianse a este último. Logo de oír que a Xunta do PP é nacionalista e o presidente da Real Academia Galega é un españolista, non queda máis remedio que saír á rúa e tentar aclarar que significan un e outro termo. Comezamos as nosas pescudas na Praza de España, no barrio coruñés de Monte Alto. ¿Usted es españolista? Sí. No, yo soy española y punto. Soy españolista, sí. ¿Por qué no? Vivimos en España, ¿no? No, estoy aquí porque estoy aquí, punto. ¿Y sabría decirme qué significa ser españolista? Pues español, se supone, ¿no? Pues realmente que es algo muy radical. Yo es que todo lo que sea radical estoy completamente en contra. Pues tener creencia en tu país, ¿no? Creer que España pues es tu país y donde podemos convivir todos independientemente de nuestras nacionalidades. No sé, un poco facha igual, algo tirando por ahí. Ser nacionalista, pues un poco apoyar tu país, defender un poco lo que es tu cultura y las instituciones de tu país. Pues para mí es otro tipo también de radical. Que prima la nación por encima del Estado. Probamos sorte agora na Rúa Tabernas a ver que nos din as portas da Real Academia Galega. ¿Es usted españolista? A ver, yo soy española y me gusta hablar mi idioma, o sea, el gallego. Sí, ¿Usted es gallego. es españolista? No. Soy coruñés. ¿Qué hizo de ser españolista? Una honra, pero muy grande. Pues no sé, que defienden España o algo así, no sé muy bien de qué va. No sé ni por qué le dicen ni por qué le llaman a nadie españolista, porque seremos españoles, ¿no? ¿Es ser nacionalista? ¿Qué ven sendo? Bueno, ahí ya no me gusta tanto. Que no sé lo que es. Dice que el nacionalismo es que es tener una ideología y tener un enemigo. Logo de moito pensar, a resposta máis salomónica dounola este rapaz. Españolista. España es lo mejor. Nacionalista. Yo quiero que Galicia sea un país. Al fin y al cabo vienen siendo lo mismo, un egoísmo hacia una determinada región. Sabemos que es más pequeña, pero acaba siendo lo mismo. Opinións nas rúas da cidade da Coruña. Domingos, estabas pendente. Vamos a ver, eu creo que o debate político nestes momentos está instalado, vímolo antes aí nuns fragmentos, máis no quen, non? No quen rompeu o consenso sobre o galego. Nos últimos 6 anos é a gran pregunta e é o cruce de acusacións constante, non? Naquel tempo o goberno bipartito acusaba o Partido Popular de ter rachado o consenso, ahora vimos tamén o propio conselleiro de Educación pois invertindo non o argumento, e eu creo que o fundamental é marcar o mellor o debate no que, non? Exactamente no que hai que abordar, non? E o que hai que abordar é ver a forma de retomar con vontade polos dous lados, polos dous grandes interlocutores, goberno e oposición, retomar, digamos, un clima diferente para volver a restablecelo, non? Despois, eu penso que é moi difícil abordar un debate hoxe en día sobre a política lingüística sobre o galego sin ter en conta o que ocorreu co galego nestes últimos anos. E non é nin máis nin menos que nun momento dado, á altura do ano 2007, se convirteu nun elemento, nunha especie de arma política que contribuiu tamén doulle vida a determinadas campañas electorais e acabou tendo o seu resultado levando o Partido Popular, devolvendo o Partido Popular á Xunta de Galicia. Por tanto, eu penso que ese recordo está moi presente aínda na política de hoxe en día e iso está dinamitando un pouco calquer acercamento entre goberno e oposición sobre isto. Digo, era moi conveniente, a ver se nos enteiramos, que eu penso que iso que aí que imos estar de acordo absolutamente todas e todos que estamos nesta mesa, en poñer ben os pés no chao. Imos ver, o uso do galego como lingua cooficial na Galiza non está garantido en absoluto. Carlos Callón, que acaba de intervir, aquí vémolo, ten que padecer o día 10, padeceu, mellor dito, o día 10 deste mes de maio, un novo xulgamento por defender a legalidade, tendo sido absolvido polo xulgado correspondente que o xulgou.
Sí, claro que foi. Por defender que a Coruña se chama Coruña. Non, un momento. Vou con máis exemplos. Foi por inxurias a Suíz, por favor. Vou con máis exemplos. Temos que seguir reclamando ao Concello da Coruña non, inxurias en absoluto. Foi por faltar a orde en absoluto. Non, desde logo en absoluto por defender a legalidade. Temos que seguir reclamando que o Concello da Coruña desde 1983 siga manexando un nomenclator urbano onde aparecen barbaridades como Avenida de Arteijo, Rúa Laje, Rúa Puente de Eume, Rúa Rianjo. Que eufónico, verdade? Isto que é? Como se chama a isto? Temos que seguir, efectivamente, pelexando todos os anos a esta altura do ano para conseguirmos que Facenda, que pagamos todas e todos, se digne facilitar e que non teñamos que facer, efectivamente, un curso de unha persecución do impreso en galego normal. E tantísimos exemplos máis. E o consenso quen o rompeu foi quen dinamitou o Plano Xeral de Normalización Lingüística 2004, setembro de 2004, aplicado. Por certo, no decreto do ensino só un nome, Fernanda, e conclúo. A lingua outra enormidade legal, e algo diso sei, porque a miña tese de doutoramento, que ten moitos anos acumulados xa, versou sobre iso. Nada menos que ousa definir o idioma galego como barreira. Dígase un só goberno do mundo normal, de submundos políticos non falo, senón do mundo normal, onde se un goberno lexisle contra a lingua, en virtude da cal existe. María, ibas a dicir algo, aclarar... Sí, iba a dicir algo moi rápido, non? Eu me pregunto, en primeiro lugar, sí quero dicir que este reproche que se lle fai o Bloque Nacionalista Galego de querer levar a bandeira... Patrimonializar, sí, na miña opinión, non somente da lingua, senón do traxe regional, incluso da propia enseña galega, pero, bueno, iso é unha opinión miña moi persoal, non é Alonso Montero, nin é o Partido Popular, nin é o conselleiro. O propio señor Sarille, fundador da Mesa pola Defensa da Lingua, di o mesmo, di que as manifestacións de queremos galego e demais están languidecendo pola politización e instrumentalización das mesmas. Pero por que non vos manifestades vos? O propio, es que aí vou a preguntarte. Ramón Villares acaba de dicir que hai que despolitizar a lei que ti queres. É que hai unha lei xa, é que hai un decreto xa, é que hai unha lei que ti non respectas ou é un decreto que parece non gustarche, pero que está refrendado reiteradamente nas urnas. As cifras, bueno, esas cifras da señora Pontón, eu as que manexo son bastante diferentes, pero bueno, o ensino infantil nas cidades son cifras. Somente dúas cuestións, Pilar. A mí me gustaría saber, se podes, se eu, na época en que está gobernando o bipartito, eu digo que o presidente da Real Academia da Lingua Galega é un nacionalista radical, que pensarías e que dirías? Eso primeiro. En segundo lugar, que pasa se eu pasado mañán, eu María Bastida pasado mañán vou á manifestación de Queremos Galego cunha bandeira do Partido Popular? Contéstame, por favor, que me pasa? Oxalá que houvese moitísimas. Que me pode pasar? Foi unha proposta que fixen aos académicos e académicas. Pero como recibiría igual que ti vas coa bandeira do Bloque se queres, se vou coa bandeira. Aplaudiu no seu día a conselleira María Jesús Sainz cando ditou aquela orde de presenza do galego por primeira vez no ensino como lingua vehicular. Es que eso era consenso da lei aprobada, uns meses despois da lei de normalización lingüística, aí había consenso. Eu te reitero, se pasado mañán vou á manifestación de Queremos Galego cunha bandeira fanche un altar do Partido Popular, si, ou me forra préstache. No, pero vamos ver. Facemos experimento, María. Vamos a ver. Facemos experimento. Por amor e defensa do galego, dende logo que salgo. Domingos, que pasaría se María fai isto? Eu non teño dúbidas de que sería abucheada e increpada, e Pilar García Negro, aínda que poña boa vontade, sabe perfectamente, porque incluso... No, pero podemos facer a proba, María. Podemos facer o experimento. Vamos a ver, Pilar, se na última asamblea de AMIO, na penúltima, na do BNG, os que asistimos a aquela asamblea vimos que cando se presentaron os invitados de Convergencia e Unión foron pitados por blanditos. Entón, é dicir, que non pasaría o mellor na Quintana se alguén, como María, aparece cunha bandeira do Partido Popular? O Partido Popular non teño dúbidas. E a Xunta de Galiza
terán que ingresar ou reingresar, se o queremos dicer así, na legalidade. Isto, en primeiro lugar. Dentro da legalidade, non, para nada. O decreto plurilingüista o Estatuto de Autonomía vixente acaba de acatar a sentenza do Tribunal Superior de Xustiza e, polo tanto, salvo que ti coñezas unha legalidade que está por encima da dictada polo Tribunal Superior de Xustiza de Galiza, está perfectamente no marco da legalidade. Primeiro, o Estatuto de Autonomía de Galiza ainda vixente, ainda que sexa absolutamente avellado. A Lei de Normalización Lingüística, que é outra bella peza que necesitaría millenta temos que ir rematando con isto. Vamos a ir rematando porque non hai en absoluto execución das medidas cativas, pero medidas favoráveis á implantación normal da lingua galega. E se non, colle como baremo, ou collamos como baremo, o uso por parte do presidente de Xunta. Bueno, non vou rematando, María, eu collo como reto que me parece moi interesante o que ti estás plantexando. No, imos, claro, efectivamente. Imos facer que leve unha cámara corazada. Teño dous fillos pequenos. E eu pregunto, e eu lanzo tamén outro reto, e é examinar a ver se o presidente da Real Academia Española, da Vasca ou da Catalá, ou a homóloga, quer dizer, o Instituto de Estudos Cataláns, que ten semellantes, fixeron algunha vez semellantes declaracións a propósito dos idiomas. Si mañá María vai a manifestación de Queremos Galego... Sabe que vai ser unha provocación absoluta. Bueno, pero estás dicindo outra cosa. Porque, a ver, a provocación exacta... A ver se nos deixamos de brincar. Pero vamos a un momento. Se o plantexamos sin provocación e recibe os abucheos que aquí se comentaron, a ti que che parecería? Pero vamos... Unha cousa, Fernanda, que non é unha provocación, é que vamos a ver, por amor á lingua, por defensa da lingua, por recoñecemento da necesidade de defender a lingua galega, porque me dá gana, efectivamente, porque me dá gana, por suposto que salgo en defensa da lingua galega e por suposto que me manifiesto. Agora, se o problema é que o que levo encima é a bandeira do Partido Popular, entón quen non respeta a quen? Mira, unha fotografía resolve a pregunta, que dos que estamos aquí, por idade, supoño que Carlos Príncipe e eu somos quen o pode lembrar. Decembro de 1987. O Partido Popular en masa, o teu partido, María, enche xunto con moitísima máis xente de toda Galiza, eu incluída, as prazas e as rúas compostelanas en contra cun ataque súpeto de galeguidade extrema en contra do recurso do Constitucional, en contra da sentenza do Constitucional á Lei de Normalización Lingüística que se producira en 1986 baixo goberno PSOE. E entón, aí había un fervor enorme, porque era o tripartito, o goberno tripartito na Galiza, na comunidade autónoma, e o Partido Popular cousificando a lingua, como se viu despois pola trayectoria posterior, sí que se ve súpetamente inflamado. Pareceme interesantísimo de todos os xeitos, de verdad, como exercicio, María, o que ti propós, e eu insisto, María, que imos facer algo así. Bueno, vamos a cambiar de asunto. Ademais, cortexo particular, como levan todas as bandeiras, efectivamente, sería magnífico. E ademais así romperíades esa ecuación absurda, que é a ecuación lingua galega igual a aldea, igual a bloque. Non, de ninguna maneira. A lingua galega é igual... Bueno, vamos a cambiar de asunto. Yo no sé la expresión... Yo no sé la expresión chulo de barra americana que le sugiere a Carlos Príncipe. Horrorosa, pero de un señor mayor. Yo a Beiras le permito todo ya. Para mí ya está... Beiras ya está en el cielo. Bueno, chulo de barra americana fue la... Todo lo que diga Beiras... Yo lo comprendo. ¿Fue la descripción? No lo tolero, ni lo defiendo, pero lo comprendo porque Beiras ya está en el otro lado del río, no sé si me entiende. Beiras ya es otra cosa. Chulo de barra americana, le pregunto al señor Carlos Príncipe qué le parece, porque fue la descripción que hoy le aplicó el líder de Alternativa Galega de Esquerdas en la sesión de control que hoy tuvo lugar en el Parlamento de Galicia, sesión de control que pudieron ver en directo en V Televisión, porque desde esta semana emitimos por las mañanas tanto los plenos como las sesiones de control. Así que, como decía, se pudo ver en directo esa sesión de control en la que efectivamente Xosé Manuel Beiras llamaba chulo de barra americana al presidente de la Xunta de Galicia y preguntaba por una autopsia. Vamos a verlo. 3 semanas después del puñetazo en el escaño, Feijóo y Beiras se atrincheran. El DEAG llamó hoy a Feijóo chulo de barra americana. Para el presidente de la Xunta, Alternativa mancha el Parlamento.
Volve outra vez con outro filibusterismo político a manchar este Parlamento. En el debate, de nuevo, las fotos con Marcial Dorado. Hague no se da por vencida y exige explicaciones sobre las relaciones entre el presidente y el chofer que le sirvió de enlace con el narco. É certo, señor Remate, Feijóo, señora Díaz. que vostede chamou ao Sergas cando morreu Manolo Cruz, o seu amigo, para decir que non se lle fixera a autopsia. É certo este feito, señor Feijóo. Ahora fala dun morto, para qué? Para que o defenda a súa familia, para que o defenda eu, de qué? De inxurias, de calumnias, de autopsias. Vostede é libre de facer a política que queira, pero dende logo de insultos, de violencia, de agresividade e de puñetazos non conte con nós. Y si el debate sube de tono, la escenografía no se queda atrás. Abucheos del PP cuando Beiras felicita a Yolanda Díaz por su intervención. Y burlas del portavoz de Hague ante los aplausos del PP a su presidente. Alternativa exige a Feijóo que entregue los contratos entre la Xunta y las empresas de Marcial Dorado. El dirigente autonómico asegura que no hay, que los papeles se destruyen 10 años después de firmarlos. Isto que lle entregou a esta voceira, isto é unha vergonza. Vostede, que é licenciado de Dereito, sabe que isto non vale para nada. Sabe que isto é unha burla, entre outras, porque nós o que lle pedimos son contratos, señor presidente. Aquí pon relación de pagos nunha folliña de Word que nin siquiera, non sei, de xeito trapalleiro, ninguén se atreve a presentar nunha pequena administración pública. As reglas de contabilidade e de fiscalización obrigan os órganos que xestionan fondos públicos a ter 10 anos os contratos arquivados. Se eu quixera exclusivamente facer e respostar o que vostedes me preguntan, non respostaría nada, dado que nada hai anterior ao ano 2003. Queremos funcionarios que certifiquen que o que di vostede é verdade. Os datos van disminuindo a súa infamia. Mientras, BNG y PSOE figuran como espectadores de un debate en el que hace semanas que no consiguen un titular. Bueno, Chulo de Barra Americana, petición de que se suspenda una autopsia, según la pregunta que le hizo Yolanda Díaz al presidente de la Xunta de Galicia. Hablaremos de todo esto, pero será después de la publicidad.